A Xunta de Galicia escolleu entre os proxectos presentados ao Plan Nacional Xacobeo a posta en valor das Torres de Oeste de Catoira, un proxecto que terá un custo de preto de 300.000 euros e que permitirá reformar e modernizar os elementos patrimoniais catoirenses declarados como BIC. Facer actuacións que son moitas, non son grandes actuacións, pero en conxunto llevan dar unha volta e acabar de poñer en valor este lugar para situalo definitivamente no mapa. Xa está pola festa, pero que isto ten que ser un polo de atracción para toda a zona e aquí ten que vir moitísima xente durante todas as épocas do ano. Por tanto, estas actuacións están pensadas para iso, para facer este entorno moito máis accesible, para obras de conservación que iban facendo falta xa. O proxecto xirará en torno a 3 bloques: preservación dos bens patrimoniais, conservación das estruturas e do medio ambiente e modernización da zona. Queremos recuperar desde a capela as distintas pérgolas que hai para entrar aquí, os senderos que dan á zona monumental, entre outras cousas, pois tamén os residuos que se fagan aquí, pois poñer uns contenedores especiales para que se poidan recoller mellor que o que estamos facendo agora. O proxecto inclúe traballos como a mellora das sendas, o mantemento e arranxo das deficiencias das torres e accesos adaptados. Ademais, tamén se creará un posto de realidade virtual para mostrar a través da tecnoloxía a historia das torres e dos seus conquistadores. O proxecto complementarase coa ampliación do Pantalán para contribuir ao crecemento da Ruta do Mar de Santiago. Aí hai 3 embarcacións vikingas que ocupan o Pantalán. A idea de aumentar esos 20 tantos, 30 metros o Pantalán leva consigo que os barcos turísticos que suben hacia Pontecesures paren aí nesa ampliación do Pantalán, xa que agora temos que a veces pois mover os barcos para que o poidan facer. O proxecto estará financiado cos fondos Next Generation, co cal deberánse cumprir estritamente con todos os prazos marcados. A previsión é que se licite nas vindeiras semanas e que se remate o proxecto nos primeiros meses do 2023.